Más de 750 escolares disfrutarán de la obra de Carlos Casares, As Laranxas Máis Laranxas de Todas As Laranxas. El Centro Dramático Galego apuesta por esta obra para abrir su temporada en el Teatro Principal el próximo viernes. A reposición das laranxas, máis laranxas das laranxas, supón unha parte moi positiva para acercar os nenos á literatura galega. Penso que con esta reposición, ese objetivo, de algún xeito, vaise conquerir. Moitas gracias. Antes de que termine el año, la obra pasará por 10 localidades gallegas.